A Administración electrónica permitirá axilizar nun 80% os trámites que teñen que realizar os cidadáns e supoñerá un aforro para os veciños da provincia que suma os 80 millóns de euros. Grazas ao plan Innovate dotado con 9 millóns de euros, dentro dun ano todos os concellos dispoñerán dos medios necesarios para que isto sexa unha realidade. Pero tamén será fundamental a implicación dos funcionarios. A Deputación e o Colexio de Secretarios de Lugo veñen de asinar un acordo de colaboración que na práctica supón o primeiro paso para lograr a administración. A relación dos veciños cos concellos cambiará radicalmente ca administración electrónica e para que isto sexa posible é fundamental a implicación dos funcionarios. No cumio desa pirámide de funcionarios están os secretarios e, en general, os habilitados nacionais, non? Son os que realmente conforman en torno a eles a administración. Por iso, esta alianza é unha alianza estratégica para que as cousas salgan ben, non? E para que salgan ben, os funcionarios teñen que estar implicados. Se non están implicados, será todo un gran fiasco. Por iso, non é solamente unha cuestión de ter cartos, de ter boas intencións, de intentar poñer medios materiales humanos para que isto salga para diante, senón ten que haber complicidade. A asinatura deste convenio comeza o desenvolvemento do Innovate, xa que os secretarios analizarán os 120 procedementos que os cidadáns poderán realizar desde a rede e dos que son os responsables finais. No solo los colegiados, sino todos los habilitados de la provincia pues están invitados a hacer una mejor administración, una administración electrónica, unos mejores documentos informáticos y esperamos colaborar con todos ellos. Pero a administración electrónica é un reto de todos, tamén da Xunta de Galicia, xa que na actualidade a provincia de Lugo ten un despregue de banda ancha de só o 45%. Vamos a dar equipos, vamos a formar profesionales para que as casas consistoriales sean verdadeiramente eses centros de administración electrónica. Moi triste sería que unha vez que vamos a dotar dese Ferrari aos ayuntamientos, que non tuveran unha autovía xeitada para salir disparados e para que a comunicación sea real e efectiva en toda a provincia. Ca administración electrónica evitaránse colas e papeleo e tamén se aforrarán cartos. Estímase que anualmente unha persoa gasta unha media de 300 euros na xestión dos trámites que requiren desplazamento. E dentro do Innovate, o Inludes destina máis dun millón de euros á implantación da banda ancha nas casas consistoriais. O Consello Reitor do Inludes aprobou esta semana o prego para dotar a administración local dunha conexión á rede de 2 megas como mínimo. Estamos dotando dun servizo de calidade e cunha velocidade de conexión que permite unha comunicación inmediata entre os veciños e a administración. Nos vindeiros días, o organismo provincial convocará un concurso aberto con todos os grupos políticos para garantir a máxima transparencia no proceso de adxudicación. Se a mediados deste mes eran os veciños da zona sur da provincia os que saíron á rúa reclamando á Xunta o mantemento do hospital, nuns días poderían ser os da capital os que collan as pancartas se Sanidade segue ca decisión de manter o traslado das especialidades do centro ao novo hospital. Así o advirten dende a Plataforma en Defensa pola Sanidade Pública, Cidadanía e Saúde, que consideran que a medida perxudicaría máis de 900 pacientes diarios e o cambio de ubicación supoñería un impacto económico negativo para os comercios e a hostelería do centro. Dende o Concello reiteran o seu rexeitamento ao traslado do servizo e piden ao Goberno de Feijóo que reconsidere a postura. A decisión do Sergas de trasladar as consultas do Centro de Especialidades da Praza do Ferrol ao novo hospital está a suscitar a preocupación entre a cidadanía. O levar do casco antigo de Lugo o servicio sanitario obriga aos pacientes que acuden ao ambulatorio a ter que desplazarse para recibir atención médica, algo co que non están conformes. ¿Cómo nos van a hacer coger un autobús a ciertas edades ya? No, estoy completamente en desacuerdo de esta ley, si es ley, ¿no? El otro sitio queda muy lejos y aquí toda la gente está mucho más céntrica y tiene más espacio y todo. A mí me gustaría que quedara aquí, por lo menos el médico de cabecera. Por este centro pasan a diario unhas 900 persoas, polo que outro dos sectores que se verán afectados polo traslado do servicio médico son os comercios e os bares do centro. Pois a verdade que é un gran problema, sobre todo para o centro de Lugo, vaya, que a nos afecta-nos directamente, porque estamos aquí ao lado, o normal é que haxe un pouco menos de xente. Na Praza de Abastos, os comerciantes aseguran que a perda de clientes será considerable. É que se van para lá, non lles dá tempo a ir alá e despois ir para aquí. Arreglaránse por onde sea, pero claro, non veñen aquí. Ese é o problema. Moita xente que traballa aí precisamente no ambulatorio que ven aquí a comprar. Eu, de feito, teño uns cuantas clientes que traballan aí e sí, veñen a comprar aquí con frecuencia e se non está aí, pois, evidentemente, irán a outro lado.
Algúns temen ata unha caída das ventas do 20%. Entre un 10 ou un 8 así de funcionarios e un 12% de xente maior, eu creo que muchísimo vamos a notar. Ante esta situación, moitos destes colectivos adheríronse á plataforma veciñal en defensa da sanidade pública que exixen a sanidade o mantemento do servicio sanitario na cidade. Son cerca de 40 concellos que teñen unha relación directa co centro de especialidades. Nos dicimos que pode haber especialidades que por o tipo de consulta que haxa que facer deba levarse a cabo no Hospital Lucas Augusti, pero debe mantenerse as especialidades tal como se facía hasta ahora na Praza de Ferrol, e por elo vamos a loitar. Dende o Concello xa aprobaron no pleno o rexeitamento ao peche do centro cos votos do grupo do PSOE e do BNG. Agora esperan que o Goberno de Feijóo reconsidere a postura de sanidade. Espero que se dé conta da importancia que ten este centro de especialidades na vida da cidade e, polo tanto, que reconsidere a súa posición e que nos dé unha alegría calquera día dicindo que queda ali. Nos próximos días a plataforma espera que a Consellería se traslade a Lugo para tratar este e o tema do pagamento do parking do novo hospital. Non podemos permitir que nos cobren por aparcar no noso terreo. É o colmo. Nos entregamos os terrenos, o fixo o Concello en nombre de toda a cidade de Lugo, non temos por que pagar ahora nin un céntimo. Se a Xunta non dá marcha atrás a estas dous medidas, din que se iniciarán as movilizacións. A plataforma está en disposición de empezar movilizacións se o Sergas non move ficha. O rector da Universidade de Santiago de Compostela, Senén Barro, inaugurou este mércores a ampliación do edificio do Vicerrectorado, ubicado na Praza Pío XII. O edificio denomínase Museo e Casa do Coñecemento e tamén coa fórmula da teoría da relatividade de Einstein. Acolle un auditorio con 105 plazas, unha sala de exposicións e un museo de Mitra. Concelleiros de Urbanismo de Santiago, Ourense, Ferrol e A Coruña, acompañados pola delegada en Lugo, María Novo, visitaron esta semana a muralla e o casco histórico. Este percorrido dos sedís de 5 das 7 grandes cidades galegas formou parte dun encontro no que analizaron os cambios introducidos pola Xunta nas normas do hábitat e na lei do solo. O medio ambiente centrará a vindeira edición das xornadas xurídicas do Concello de Sarria, que xa son un referente a nivel nacional. Celebraránse na Casa da Cultura os días 4 e 5 de xuño e nelas participarán destacados xuristas con actividades relacionadas directamente con temas medioambientais e a súa aplicación no ámbito legislativo. A Deputación acolleu o 24º Congreso da Asociación Galega de Cirurxía Ortopédica e da Traumatoloxía. Nel abordáronse cuestións como as novidades na práctica das artroscopias, tanto de xeonllo como de ombro. O presidente provincial encargado da inauguración amosou a súa satisfacción porque Lugo acolla iniciativas que abordan problemas que afectan a moitos veciños da provincia. Alumnos do Obradoiro de Emprego da comarca da Terra Chá visitaron esta semana o Centro de Interpretación do Río Rato para coñecer o medio ambiente natural, cultural e etnográfico Terras do Miño, incluído na rede de reservas da biosfera. Os rapaces participaron nunha visita guiada na que técnicos do Inludes lles amosaron a variedade florística representada polos bosques da Ribeira, así como árbores centenarias ou plantas acuáticas. Medio centenar de integrantes da Confederación de Empresarios de Hostalería de España coñeceron a provincia co programa Kilómetro Cero Deputación de Lugo. A ruta partiu do Pazo de San Marcos, onde se lles informou das liñas que está a levar o organismo provincial para potenciar o sector hostaleiro, como a campaña de produtos autóctonos Lugo Sabe. O Centro de Artesanía e Deseño organiza para as vindeiras semanas 4 cursos incluídos na programación de primavera. 2 deles son de cestería, un de reciclaxe con técnicas de espirais que comezará o 14 de xuño e outro destinado a nenos o 19 do vindeiro mes. Por outra banda, o día 5 empezará un curso de textura e remates de xollería e o 7 un de técnicas de decoración en cerámica. As inscripción pode facerse ata 5 días antes do comezo de cada curso. Máis información na web da Deputación.